2 e Somozas 3, Dorneda 1. O partidazo deste domingo tivo lugar na Malata. Enfrontábanse o Racing de Ferrol e o Compostela e lamentablemente temos que mostrar ese tipo de imaxes gus que non nos gusta ensinar, pero, claro, producense e hai que mostrarlas, moi lamentables. Hai que denunciar, mágoa que un partido tan, que se agardaba tan brillante que despois no campo os xogadores pois cumpriron as expectativas. Sí, con bo espectáculo futbolístico, ademais. Pois quedase deslucido polos incidentes entre as dúas afeccións, incidentes aillados, pero creemos que isto hai que denunciarlo. Estábamos a falar antes, non sei de onde pode vir esta rivalidade, este presunto odio entre os aficionados destes dos, bueno, dunha minoría de aficionados, que non representan absolutamente a ninguén. E hai que dicir tamén que pasou un mal rato noso compadre galega, a nosa foi incluso zarandeado, agarrado, en fin, non pasou nada, afortunadamente, pero, esto, por suposto, a nosa solidaridade con ele. Hai que denuncialo, erradicalo, canto antes, dos campos de fútbol. Imaxes, en fin, tercermundistas, non hai justificación ninguna para o que se pode, para que isto se produza, en fin, non sei. Recollémolas para que non volva a acontecer. E despois no partido, saltaron os xogadores o C, foi outra cousa ben distinta, porque deron tanto Racing de Ferrol como Compostela un magnífico espectáculo. Desde o primeiro minuto, con ese golazo dun lateral de Rubén. Brazo. Onde estaba Rubén? E como dispara, mira. Como chega, e que estilo nesa volea. Un gran gol. Este o 2-0, marcado por Dani Rodríguez, xogador que está en estado de graza, 3 xornadas, 3 goles. Aquí ten un pouco de fortuna, pero había que disparar. Xogador que chegou procedente esta temporada do Conquense. Aí tiña o Racing un encontro controlado, pero Compostela ni moito menos se veu atrás. E chegou esta acción, que para min é penalti, un penalti un tanto absurdo, porque saltar aí co cabado por diante, como salta o defensor racinguista, non ten ningún sentido. Cartón amarelo para Antonio. E José Luque segue ampliando a súa conta. Xume segue. Foron 4 a semana pasada. 4. Aquí xa marcaba o primeiro da súa conta particular. Metía a Sociedade Deportiva Compostela no partido. Ademais de goles, houbo moitas oportunidades. Esta de Marcos Álvarez e que paradón fai Adrián. E xogadas que puideron marcar o partido. Segundo cartón amarelo para Tachi e expulsión do xogador de Boiro. E que xogou Compostela todo o segundo tempo con 10 homens. E incluso ao final quedou con 9 por segunda xornada consecutiva. Pero con 10 conseguiu empatar o partido no minuto 16 da segunda metade. Outro golazo de Joselu. É un killer Joselu, vai a disparo coa esquerda. Xa marcou moitos goles o ano pasado no Cerceda, pero vai camiño de superar. Para mí é un xogador de superior categoría, Joselu. Ele xa estivo no Huesca, en segunda B, no filial do Celta. Xogador que coñece a segunda B. Que pase que o Racing, un equipo letal. Non tardou nin 2 minutos en marcar por medio de Jorge Rodríguez, que acababa de entrar ao partido. Unha fichaxe tamén estelar, o máximo goleador da terceira división no grupo cántabro, e teñeno como recurso dende o banco, que o Racing deste ano é un super equipo. É completísimo, sí. Aí esa oportunidade de Manu Barreiro, a pique se estivo de facer o 4-2, o Compostela que se foi arriba, e que ao final acabou gañando unha segunda expulsión. Creo que aí era involuntario. Moi rigoroso. Esa expulsión de Germán, ao final, a derrota da Sociedade Deportiva Compostela na Malata. Que vi en el partido que era un pouco condicionado en cuanto ás primeiras acciones que hacíamos, ¿no? Tachi primeira entrada, tarjeta. Germán primeira entrada, tarjeta. Eso nos foi condicionando porque nuestro medio centro defensivo pues dejó de hacer su trabajo hasta que en un balón dividido fue al suelo y bueno, tarjeta. Yo creo que fue un poco riguroso con nosotros. No creo que sea mi función fundamental, ¿no? la de marcar goles, pero la verdad que estoy teniendo suerte en ese aspecto y muy contento, no por los goles, sino por el equipo que 3 partidos, 3 victorias y estamos, o sea, arriba, ¿no? Que es el objetivo. 3 victorias.